xa o sea, Santiago si, hoxe temos con nosco, estaba pensando eh, a orde. Pois pues, para min a orde vai ser o amigo, o xornalista e o escritor, Ben benvido. Moitas Esa é a miña orde. Francisco. Cada cada un, cada xornalista. un despois. Si, sí, é unha pena. Escritor tamén, ¿no? E escritor tamén, non? E escritor tamén. É unha pena eh, que, que, que non se poidan, porque, porque a calquera que lle pos unha cámara nun momento de intimidade, eh, pois, pois estás como vulnerando algo, pero que non se poida eh, poder transmitir toda a conversa que nos tivemos antes da, da, de comenzar. De falar cos espectadores. Sí, sí, básicamente porque, porque contigo eh, é moi fácil falar Moitas grazas, y... eh? porque é fácil falar contigo. Non, e iso tamén se transmite despois na lectura, eh, ah. é fácil lerte tamén. Ah. Eh, para min é fundamental porque e iso non eh, eso non significa nada no momento que estás facendo o exercicio literario de escribir, uh -huh. ¿sí? é decir, non estás escribindo pensando nun nivel de lectores, escribes como crees que deben pronunciarse os personaxes, como debe pronunciarse o narrador. Pero Pero mm, nunca se me ocurriría, nunca se me ocurriría ir a un diccionario de sinónimos a buscar un eh, que. Mm, vamos a buscar una palabra rara, para claro. meterla aquí, una palabra de, de poco uso, ¿no? O de uso poco frecuente. A veces algunos, con todos los nuevos sí. respetos, algunos escritores en galego sí. pecan de eso. A min parece mm, As veces se lleven as costuras a moitos libros claro. A algúns libros, non a moitos Pero mm, pero as veces non che gusta Ou non che interesa para nada Ni siquiera a temática que hai claro. nun libro Pero, pero sí, eu creo que en determinadas ocasións, ou máis que, máis que ocasións, determinadas épocas, eu creo que pasamos por un período na literatura galega no que era necesario demostrar uh, cultismo, a intelectualidade. Cando o lector o que necesita é apaixoarse pola lectura. Para min, iso é fomento da lectura, defensa do galego, defensa do idioma. Se escribes en castelán, defensa do castelán. a la literatura es una defensa de propio idioma, pero ¿cómo? fomentando a lectura, porque se si es eh, a persona máis extravagante ou máis elitista a hora de seleccionar a linguaxe que queres utilizar, eh, vas quedar de maravilla. Probablemente se has estudado eh, polos lingüistas de determinadas universidades, pero no, non te vai ler ninguén. Ou ¿no? <laughs> costaralle. Ou costaralle. O costaralle. Marido, costaralle. No, ¿no? Bueno, ti viñeches a falar aquí do teu libro sí. ou dos, te <laughs> dos teus libros, sí. porque a verdade é que... Pare... Eh... Se mellan dous, non? Se mellan dous, pero é o mesmo, é eh? sí. La Voz Dormida, ou la voz dormida no la voz del viento la voz del viento de... levo, levo dos días con la voz dormida de, de dulce chacón sabes claro Mira. que no que no tenga nada que ver escribe este... ve muy bien dulce este de dulce o de, o de no, inma? Eh, no no sé porque ese libro no lo no leí la voz dormida era de daquemorreu Da chacón de y de chacón vale entonces sí sí, y magma sí dulce eh, oh, no dulce de conocías, que... bueno <laughs> Eh, la voz dormida. Exacto. Voz dormida está ambientada na... Na, na guerra civil e eh, non ten nada que ver con, esta eh, esta, guerra. con, con esta guerra que tamén é unha guerra. La voz del viento, pero que levaba dous días pensando en que tiña que hablar contigo é eh, la voz dormida. Eh, non, non, ese non é. Eh, é eh, la voz del viento. Vale, la voz del viento. Ti, claro, ti lle preguntas a calquera mmm, quen era María Soliña e eh, todo o mundo diga ah, era unha muller moi importante en Galicia. Si, sí, punto. Punto. Unha bruxa, o mellor. Esos que máis saben. Punto. Punto. E nada máis. Ah, esta da canción de Amancio Prada ou de Luarna Lubre ou de... Punto. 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 Alguns, moitos máis, xa... Ah, a do poema de Celso Emilio Ferreiro, non? Moitos máis... Bueno. Sí, catro cousas. Sí. Catro cousas. Unha gran descoñecida. Un nome. Des... Que un nome moi coñecido, que, que se... está no imaginario. Sí, pero que ninguén sabe, ou pouca xente sabe realmente quen foi esta mellor, ¿no? E ti decidiches dignificala. Sí, pero son casualidades da vida, Ajá. ¿eh? Eu, porque eu creo que todos os libros acaban sendo casualidades, ¿no? decir, eh tamén o decía de Vargas Llosa cando falaba de los años del chivo, ¿no? La fiesta del La chivo. fiesta del chivo, ¿no? Decía unha coincidencia de visitar a República Dominicana en y va ahí y dice, anda, aquí está el tema que quiero, ¿no? Y tal. Bueno. Bueno, eh, con, con, con ese caso, hay, hay un que, que siempre pongo de ejemplo sí. en estos en casos de procesos creativos, que un documental maravilloso, muy muy duro, que se llama Capturing the Friedman's, sí. durísimo, sí. sobre una historia de, de Pederastia ¿no? sí, en los sí. Estados Unidos, que realmente el director... Lo que estaba preparando era un documental de payasos. Payasos, sí, sí, sí. Claro, eh, eh, de, de y... estar montando un documental de payasos acabó haciendo un documental durísimo, mm -hmm. pero maravilloso, sobre una historia eh, muy recomendable para, para cualquiera. Porque te va elevando. Claro. Y esas casualidades aparecen. Tú sabes que quieres escribir sobre determinados temas, ¿no? Temas, pero... pensas, podes pensar en personaxes históricos, en temas sociais, en, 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 en paixóns, en situacións da vida, e os podes trasladar a unha época histórica ou non, e eh, tal. E, e de repente, eu tiña, levaban varios anos, varios editores, diciéndome Pemón, escribe do que tes diante, Pemón, escribe do, escribe do que tes diante, non te marches a o Pacífico, aínda claro, que sexa con personaxes galegos, claro, ti ¿no? Te marcharas con <laughs> Alaska, eh... las luces del norte, e o descubrimiento da silla Salomón o informe de Manila. O informe Manila, efectivamente. E ¿no? entonces, tá, pensaba, bueno, mira que barallara moitas. moitas bueno, este é como unha base, non? ¿no? ¿No? Que se dio a todos os escritores de escribe lo que te sí. esa te ao redor. Exacto, que a mellore unha novela de, de ciencia ficción. Sí, pero, pero ti está, estás escribindo, exacto, pero está aquí, non? Sí. Ou hai algo de E sí. de repente pois pues, surdio, estaba lendo a Celso Emilio precisamente, ¿no? Lendo, relendo a Celso Emilio para una entrevista que tenía que hacer, y, y María Soliña, pues más de María Soliña otra vez, y está recreándome y no sé qué, lembrando cómo me contaban la casa, incluso a mi abuela materna, y, y bueno, pues pero vamos a averiguar, vamos a empezar a rascar. e apareceu, e apareceu ¿Y Bueno, ti realmente eh investigas a María Soliño. Esa, no, investigo a María Soliño, hasta que eso, que o vale. apelido eh, que hai en todo o morrazo é Soliño, ¿no? Ata que me dou conta de que eh en, ademais de que hai moitos erros e en, en moitas, eh moitos xeitos de escribir ese apelido en en na documentación que barallei eh, relacionada coa propia inquisición o que está claro é que os escribáns que había eh hai 400 anos seguramente eran de fora de Galicia claro. moitos deles e entón escribían o que o que sentían sin saber se si se escribía así ou ou asado, ¿no? pero realmente o apelido que hai no morrazo de Soliño. Aina, que non nos, non nos estendamos moito nesta parte, pero sí, sí que, sí que me gustaría que os, que os espectadores foran conscientes do traballo que hai antes de, de sentarse a escribir. Sí. Porque, vale, eu podo facer como a ti, eu podo estar lendo a Celso Emilio, de repente a toparme con María Soliña e decir, pois pues, que día de... Mar... Quín era María Soliña? E como non estaba o libro de Pemón, nese <laughs> claro. Ese momento, porque hoxe en día o que faz é ir mercar o libro de Pemón en galego ou en castelán, como queiras, la voz del viento, Pero eh o que fago é meterme en internet, saírame algo que alguén faría na Wikipedia e de repente xa se me van acabando as fontes. Sí, as, o sea, as informacións, si. Sí. Claro, porque claro. porque internet tamén é limitado. Por suposto, porque a, a internet somos nós, claro. se si non aportamos esa información a internet, internet non a coñece. E no? entón que fas? Bueno, pois, investigar como fan os investigadores eh, das universidades ¿no? A la vieja usanza A la vieja usanza, ¿no? Entón, que fixen? Eh, pois, visitar a Facultad de Geografía e Historia e falar con amigas e amigos que teño ahí, Aquí eh, que, en Compostela E que, que, que me dixeron, Pemón o primero que tes que saber é eh, como era o mundo naquela época si, sí, aí teño algo de bibliografía, pero me aportaron máis Primer, Despois, saber como funcionaba a Inquisición Para logo Ver como funcionaba particularmente a Inquisición en Galicia uh, Porque digo as súas peculiaridades con, res, con respecto ao resto da Inquisición E despois, ollo, unha advertencia isto uh, foi Ofelia Rey Castelao, catedrática uh -huh. de Historia Moderna que me dixo, ollo, que probablemente no, Eu non afondei aí nese tema Pero ollo que probablemente eh, As cousas non son como parece, non? Y, muy y, ahí, y, ahí, ya. y a, leer, a leer todas las recomendaciones que me hicieron bibliográficas, una propia bibliografía, eh, eh, en los propios libros, eh, textos universitarios, etcétera etc. Pues, había bibliografía que se levando elevando, reconduciendo, luego Biblioteca universidad Biblioteca del Consejo de Cultura Galega, eh, bueno, incluso Simancas, etc. ¿Cuánto pues, tiempo estás... estás y... eh, absorbendo información. Neste caso debeu de ser ano e medio aproximadamente. Ano e medio, sí. ano e medio de repente convirteste ata que teño claro que o que tiña pensado escribir non é así, senón que ten que ser esta outra estrutura Porque... totalmente diferente. Non é o que parece. Non é o que parece. Non é o que parece. E entón, eh, tes unha estrutura, sabes o que queres contar, pero mm, todo en branco. E ti pensas que vas a contar isto. No momento que tes Toda documentación, bueno, en el momento que vas adquiriendo información, ya sabes que hay que ir modificando. O sea, esa, esa estructura ya está empezando a, a ser otra. Y al final dis, voy a empezar a escribir, pero, mm, o esqueleto, este otro ya. Y, y no luego me va elevando. Luego los personajes de ficción van elevando y los personajes históricos eh, soportan esa, eh, esos devaneos de ficción que también hay en todas las novelas o que debe haber en las novelas históricas. A non me medio que tardaba este home o que tardou este home en, en meter na cabeza ou en dixerir todo ese, ese mundo, empaparse dese de mundo eh, e eh, crear esa, ou, ou recrear de novo esa Galicia do, do século da Zasete. Unha das cousas que máis me chaman a atención eh, eh, é que durante moito tempo repetín, e que repetín o mellor porque eu escoitei a alguén isto que va repetindo inconscientemente. Era, claro, que en Galicia íbamos, íbamos eh, Ás veces vamos como, como máis atrasados do resto da península, porque así como Cataluña era o embudo por donde entraba todo, aquí sempre chega o final. E de repente, con la voz del viento, descubres que Galicia era unha terra de comerciantes. Absolutamente. Sobre todo eh, a costa galega, no? Sobre todo en Rías Baixas, na... Eh, en, eh... Porque tamén tiñamos unha entrada, claro, temos o mar... Tenemos mar por lo que pasaba uh, más comercio internacional. Bueno, Mediterráneo era Mediterráneo. no De hecho, eh, hay 400 años, um, había flotas que no entraban uh, por Galicia, ni siquiera por Sevilla, cuando se liberalizó, digamos, el comercio con las eh, colonias con América, ¿no? sino que llegaban a Puerto de Barcelona, incluso a Valencia. ¿no? Pero, estando Galicia antes, ¿no? claro. es decir parecía más directo. ¿no? Sí, sí, sí. Pero, pero había comercio internacional. A demostración do comercio internacional eh, en esa nesa época tamén pode vir dada polo feito de cantos membros da Inquisición había nos portos galegos. Pois, imagínate, en Cangas había dous, cando normal podría ser que houbese un en... non sei, en Coruña había dous, en Ferrol me parece que había dous, pero no resto dos portos había somente un. Había tanto tráfico internacional en Cangas, en Coruña, en Ferrol, No sé, sea, en otro sitio uh -huh. estoy hablando de memoria, pero muchos otros puertos de la costa peninsular solamente tenían un o un ningún, porque comerciaban menos. Aquí había mucho comercio internacional. Si había eh, miembros de la Inquisición, ¿con quién se comerciaba? Con enemigo. Podíamos estar en guerra, pero los comerciantes entraban y en salían, ¿no? Ou, ou, ou non estar en guerra, pero tampouco ser potencias amigas. Claro. Aquí atracaban barcos ingleses, holandeses, franceses, que indistintamente podían estar en conflicto eh, coa coroa española. Por lo tanto, había que mm, facer ese control. Control de espionase, control de, de libros prohibidos, e eses libros prohibidos non eran outra cousa que... El, uh, luteranos, calvinistas, etcétera, ¿no? reformistas claro. a nivel religión, pero también era un control que era como una especie de control económico y político y social, porque eran como una especie, de, esta es una frase que me atrevo a decir, eh, que eran como una especie de policía que unificaba a coroa española. Era un gran control la coroa española. La eh, bandera de la religión por diante y eso sí, perseguimos su, su Dios, perseguimos a heresía, no sé qué, no sé qué. Ya libertad absoluta. Pero era realmente <coughs>. ese FBI, ¿no? Imaginen cómo es La Voz del Viento, que tenemos que hacer un parón para irnos a, a librería Cauceiro e ainda nos falamos de María Soliño, que es gran protagonista de este <coughs> libro. Le vamos hablando como 10 o 15 minutos, e ainda nos falamos de la protagonista. Imaginen cómo es el libro. Libraría Cauceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas con una amplia oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil y e galega, guías de turismo, novedades en español, disponemos de una sección con numerosos ejemplares en oferta. la Praza de Cervantes, Libraría Cauceiro. Estábamos a discutir María Meiseu de algo, pero non imos a dicir sobre que, porque non era un tema de libros, co cal... Oxe, pero de, de libros era algo. De libros bueno. era algo, pero bueno, non podemos, non podemos compartilo. Imos falar de publicacións. E hoxe son, eh, son tres publicacións moi bonitas as tres, pero dúa de, dúas delas son moi interesantes, son curiosas. Eh, unha, Polo, pola traxectoria da, da editorial, que ten unha traxectoria marcada, eh, o igual que Corsarias, por exemplo, sí. como... como Bueno, como, como algo diferente o que se fai normalmente e outra polo concepto do, do libro. libro. Comezamos co, co novo de Juguín e Munin. Pues que se titula Un matrimonio provinciano da Marquesa de Colombi e esta novela foi publicada en lingua italiana por primeira vez no 1885 e a Marquesa de Colombi foi das primeiras feministas italianas. Non? Realmente narra a protagonista o que narra é a súa vida unha década. Unha década presente, a súa vida. Sí, a pubertade e a modesta. Que se aburre, para que vamos a no sí, sei, ela, unha vida de provincias? Claro, ela di que se aburre e que o único que ten que facer eh, claro, na súa faceta que... de marquesa muller nese tempo é agardar a que aparece alguén pola porta e que que ir a casar sí, con efectivamente. ela. O sea, ese era o destino que estaba, nin que un libro sin grandes sorpresas, pero que un retrato... Sí, pero que un retrato moi boa da, época... da, da, da época... Da época que lle tocou vivir, vivir, vivir a esta ¿no? muller... Sí, sí. E tamén outra cosa curiosa do libro que, que pon aquí Creo detrás, sí. non é que se xe un gran, un gran experto en, neste, nesta publicación, é que Italo Calvino ah, eh, bueno, sí. dirixía eh, unha, unha colección, colección, De, de diferentes publicacións e foi un pouco que en rescatou no 73, hai 41 anos, eh, sei perfectamente porque o ano do meu nacemento por eso tiña tan claro os anos hai 41 anos eh, rescatou es que te gustaba, este texto un pouco dos eh? eh. que cemento que estaba o que estaba sometido e convertiu pois pues, nun clásico, ¿no? sí, sí, sí. Que, que agora chega a, en lingua galega da man, man de, de, de Junín e Munín, que a verdade eh, teñe unhas publicacións... Era o que falabas, da editorial. De, moi específicas, pero, pero moi pero interesantes. Está que Precisamente, eu creo que por iso está funcionando moi ben, nesta época na que as publicacións baixaron moito e nos aquí o que notamos é que as que subsisten e as que siguen vendendo son as que se dedican a cousas moi específicas non a calquera cousa, digamos claro. sino que buscan textos claro, non son calquera cousas eh, uh -huh. está, por exemplo em coña Munin, está corsarias, están Taleiro está sí, varias así pequenas. Están que, que me van a matar eh, os que publicaron o de Virginia Gulf. Eh, as irmás Cartone as irmás Cartone ir que son unha parella encantadora, eh que non son as irmáns, claro, ese é o nome. As irmás sí. eh, son unha serie de editorias das que xa falamos en varias ocasións, as, as que hai eh prestarlle moita atención, sacan cousas moi interesante, interesantes, moi interesantes e o mellor a uns prezos tamén sí. moi interesantes. E é certo. O seguinte. O seguinte, pois é unha cousa tamén... Moi peculiar, interesante. Eh, a pesar de que, bueno, sabes que normalmente traemos publicacións en galego... Claro, eu pregunto a María, e digo, eh, por, por que traes este libro? Pois pues neste caso traemos, eh, titulase La muñeca de trapo, e é de Antonio Piñeiro. Antonio Piñeiro é eh, un... eh, galego, e até o de agora penso que, se si non todas, casi todas as súas publicacións, eh, está en galego. Temos sacado aquí varias nesta sección que é un home que fai unhas tiradas moi limitadas, fai el a edición, incluso en encaderna el a man, fai todo a man. E normalmente as edicións van acompañadas sempre de algún de arte. tipo de isto. É eh, que xa non sei, a verdade é que son exquisitas. Si son exquisitas, sí. son unha maravilla. Neste caso, a novela está en, en castelán porque bueno, foi, foi presentada e foi gañadora do Premio Novela Histórica de Cuenca 2013. A novela en sí trata a historia de dous amigos, pois a piques de estalar a Guerra Civil en suyo do 36, e conta un pouco pois pues, a diferencia o, o que ti decías, as dúas Españas, as dúas Españas. Nesa, nesa época, Aí no? hai unha que... rapaza que Carmencita e que... <laughs> entón están as, a, os dous rapaces pelexando un... polo polo amor de, de Carmencita. E non é solo pois pues, a decepción da época, a violencia do momento e todo, sino que deixa tamén un atisbo, digamos, de esperanza, non dentro de Todo eso. De esa situación e de ese uh -huh. de ese momento que como dicíamos o como podemos opoñer é un pouco unha metáfora do que do que se estaba a vivir nese momento xusto, eh finais da República, principios da uh -huh. da Guerra Civil. Uh -huh. Eh, como dicíamos, ben, o libro, que foi premio de novela histórica eh premio, Cuenca 2013, no, en Cuenca sí. 2013 <laughs> E 2013, de Agasallo, ben, eh este esta este debuxo... Sí, no, sí, exactamente, sí, unha sí, litografía... Unha litografía, unha tirada... Que son 100 exemplares... Son, son numerados, e de deste sí. vou dicir o prezo... Aí, sí si que eso... Deste de vou o prezo, é eh, que son 10 euros... <laughs> claro, é eh, que me parece... É eh, que xa, xa simplemente, xa o mar sendo o libro, xa simplemente o que acompaña eh, o libro... Xa, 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 o, xa merece... Que... Eh, pareceme uh -huh. o que dicimos sempre, que non sabemos que agasallar as veces, que sempre caemos no mismo... O sea, pode haber un regalo máis bonito que agasallar a alguén con esto. Un libro que me parece moi interesante, que ainda por riba trae unha eh pequena obra Que son lo... distintas a todo esto, eh? Claro. Que non son iguais. Claro. No non son decir, iguais, son, zen, son, li... son distintas. Son sí. distintas, sí. o sea, zen, eh o sea, eh con unha litografía, bueno, con un debuxo sí. do autor. La muñeca de trapo de Antonio Piñeiro. Sí. Animales y con cola. Sí, eso. Pues eso, o sea, non me decho, de só a dicir. <laughs> Inventario de animais con cola, publicado por Factoría de Libros. Temos desta colección xa temos sacado sí. máis porque hai de distintos tipos, non, pero este chamou a atención porque veñen clasificados os animais dependendo do que faga a cola. Ajá. De caleo. Claro. De sabía. caleo Movimento... a súa efectivamente. Claro. Movemento, comunicación, comunicación que máis hai? Equilibrio, equilibrio. Combate. Combate. Eu aprendi unha cousa. Ah, seducción, ves? É que aprendi unha cousa. O Por que o pavo real abre a, a cola? Que, bonito, que bonito. Pois, pues, que bonito, bueno. Seducción. Mmm, porque el anda e... A lo que pilla <laughs> entre, entre as pavas. <laughs> <El susto. risa> claro. Pois pues, sí, mira, todas esas... é ben es por bonito, ejemplo, porque pues, aparte... Causas, parece... que, por exemplo, o suricata, pois pues, que non sabía non sei o que son os suricatas. No sé, son a ver, se atopamos si por aquí os suricatas. Ah, son estes bichos que están es como... Que se ponen de pé. A... ¿Eh? Eh, vale, pues sí, sí. Pois precisamente o que fai a cola é eh, o equilibrio. Non sei sé onde temos o equilibrio, pero... Andaban por aí, sí, os suricatas. Despois ten un, un... Mira, aí están ahí os suricatas. Ustedes. Son estes. <laughs> Eh, despois o que ten o libro é que ten este, este como, como esta inspiración neses cadernos que tiñemos sí, os, os dibuixo, estudosos nos sí, os, os, que debuxaban o os animal naturalistas, eh, que normalmente debuxaban eh, o apuntaba. animal ou as plantas o que fose claro. e apuntaban as súas notas e mais, é que non o contan como, como páxinas, contan como láminas sí, sí, sí como láminas, lámina, lámina sí. 10, lámina 11 Ben bonito o libro de, de Factoría K Que pues, inventario, inventario de, animais con, de animais con cola Que eran unhas propostas que traía hoxe La muñeca de trapo de Antonio Piñeiro Que é premio de novela histórica Cuenca eh, 2013, 2013. Que ven cun agasallo cun debuxo do autor Nunha edición limitada E un matrimonio provinciano Que é un texto da Marquesa de Colo, marquesa Colombi Que rescata Huguin e Munin E o trae a, eh, a Galicia O trae vale. o Galego por primeira vez Moi interesante A ver se si melloramos para a semana, ¿no? Sempre, mellorar sempre, <laughs> a vindeira semana. A semana. Estamos en Cangas, estamos no século XVII e estamos cunha muller que se chama e que se chamará Olan... Bueno, chamase en ese momento María Soliño e que co paso dos, dos anos de centos de anos acabará convertíndose en María Soliña. Estamos ali grazas a Pemón Bouzas e a La Voz del Viento ou a Voz do Vento. Teñen as dúas versións, a de galego e a de castelán e a de galego. Entón, o final, eh, María Soliño, convertida cos anos pola tradición popular en María Soliña, eh, é acusada de bruxa, pero realmente todo é unha historia eh, promovida pola avaricia, polos, polos conflitos económicos. Sí, polo que está pasando nos últimos anos. Ti es que, despois falamos de non? Pero xa o deixai adiantado. Sí. Que, que, que non nos diferenciamos tanto na esencia, e isto vou non dicir eu, somos tan miserables, ou éramos tan miserables no século XVII, como somos agora. Si, sí, pero son ciclos históricos, a historia se repite en momentos que hai. Es é que hay, non aprendemos. Non eh? aprendemos, non, non. Por Porque que? Porque nun momento que vivimos nunha bonanza económica que creemos que non vai ter fin, eh, producense unha serie de desarranxos e eh, digamos que a sociedade, como, como está vivindo cómodamente con esa bonanza económica, eh, consinte un ratio de corrupción máis elevado do normal bueno, miramos pa outro lado porque a min vai me ben e non sei que non sei canto pero... Sempre pasa algo, unha, unha, algún tipo de crise, mm, e esa crise provoca unha debacle, non somente en eh, outros tempos, social, nestes tempos tamén, pode ser unha guerra, e non falo de España, pero sí pode ser unha guerra en Oriente Medio, nos Balcáns, como houve hai 15 anos, eh, etc., en moitos outros sitios, non? en distintos puntos geográficos. Pero pode ser unha guerra, poden ser bombas de piratas, de, de corsarios, como pasou hai 400 anos arrasando cangas, ou ou poden ser bombas financieiras que poden partir de Wall Street, de da City de Londres e, de, e das bolsas españolas, ¿no? Que nos afunden a borbulla inmobiliaria e chega a crise. O nivel de corrupción en ese momento que xa nos faltan cartos no peto a clase media eh, cl eh de repente vemos que clase media deixa de ser media. Clase media alta dificilmente se agarra a ser clase media eh moitas moita clase media alta, incluso clase alta eh fai inversións, investimentos potentes, novos eh, coches, pisos, non sei que, etcétera, e non nos pode pagar. Claro. entón, vense abaixo e ese momento Miramos a nuestro alrededor y vemos instituciones que miran para otro lado diante de tanta corrupción. Elementos que forman parte de esas instituciones democráticas que son corruptos. Entonces, en aquel momento, hay 400 años, pasaba lo mismo. Vivía mmm, Cangas. A Ría de Vigo no se llamaba Río de Vigo. llamábamos en mar de Bayona y Cangas en ese momento. Bayona, por lo punto estratégico, ¿m? porque las Sillas Cies eran Illas de Bayona, llamábamos mm -hmm. Illas de Bayona. Eh, y Cangas porque era o gran puerto, por eso se llamaba primero Mar de Cangas y luego Mar de Bayona de Cangas o Cangas de Bayona. A partir de, hay 400 años con ataque dos piratas berberiscos que asolan, de, destruyen Cangas, poco a poco Vigo que estaba medrando pasa a ser eh, o gran núcleo de, de económico y social. ¿no? ¿Qué pasa? En ese momento se ve a corrupción. Los que ganaban cartos quieren seguir ganando muchos cartos o cuando menos... eh manter o mesmo nivel de de poderío social, político e económico. Pero si non no hai desembarcos alí, nin hai estraper lo que eles mesmos facían con eses barcos, eh de onde tiras? Bueno, pois pues intenta roubarlle os que tes ao arredor, As preferentes deles, eh os os desafiuzamentos deles daquela época e tal. E que fas para quedarte con algo? denuncias á Inquisición, tranquilo, que no momento que os que o condenen ou que condenen esa muller, ti vas levar un porcentaxe importante das propiedades que llevan a ser incautadas. E que tiña María Soliño tan moito. atractivo, porque tiña moito. Por iso, eh, Pero por que tiña moito da herdanza de familia? Primeiro porque era de boa familia, de boa familia, eh, eh, digamos, comerciantes, sí. empresarios, traballadores, e sí. segundo porque caso con un hombre que también tenía patrimonio, porque era patrón de pesca, que también tenían barcos, eh, dornas, galeones, etc., para poder comerciar y e pescar. ¿no? Entonces, eh, hay un patrimonio, hay terras, hay casas, eh, hay... Y él hasta la soa. Y, y, y no ataque, par de familia. Claro. No ataque, marido, defendiendo Cangas. Cuando claro. muchos de esos ambiciosos escapan de Cangas, que sean otros los que defendan el nuevo territorio. ¿no? Cangas, a vila de Cangas foi moi valiente E votáronse todos a defender o deles a, súas propias, a súa propia dignidade A súa propia vida Pero uh, alaban 400, 400 As persoas, os veciños de Cangas A defenderse contra um, Probablemente baixaban 200 ou 300 uh, Pensemos en piratas Acostumbrados a Entrar a saco en calque, Acostumbrados a matar continuamente claro. 200 podían baixar de cada un dos 11 barcos de tres mastros que formaban a flota que chegou a Cangas. Eso era, eso era como, non sei, eh, non sei, por poñer un exemplo de chiste, era como se si Padrón lle declara a guerra a Estados Unidos. ¿no? <laughs> Canto camiñaches por Cangas? Buf, moito. Porque ainda que o cangas non terá nada que ver o cangas de, de hoxendía co de... Quedan cousas. Claro. Mm... E que E queda memoria de que, estar pisando, que non? Queda praia, un cacho de praia, do que era a praia de áreas gordas, que ahora, áreas gordas, que ahora se chama simplemente praia de rodeira, porque é a, o cacho que queda, porque despois foi gañado ao mar, non? Donde está o porto e tal porque está ali a punta a rodeira e queda o espazo xeográfico que ainda queda a casa dun, non membro da Inquisición. Sentaxiste nesa praia eh, sí, a pensar? nesa praia, pasmei mirando ao mar, imaginando as escenas marítimas, o ataque, as escenas idílicas, os aquelarres das praias, eh, estive en Cabo Home, nas Cíes, en Aldán, en todo o morrazo, pateando, non? De algún xeito, eh, non sei, sentindo as personaxes que eu xa tiña na cabeza. Pero non é turismo. É outra cousa, non? É outra cousa, que... supoño que é difícil explicar que eu, eu, eu a xente... Eu creo que ese é o turismo que deberíamos facer todos ou que facemos todos cando nos vamos a algún sitio que nos apaixoa e que nos reclama, pero non? Pero digo que é un turismo difícil de explicar sí. que a... A, a, sí. a ver, a xente sí, sí, que tira sí. ao redor non, pero, pero, pero... Sí. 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 Por que? Porque... Queres que simplemente respirar ese, ese aire, esa humidade, ou ese, ese calor de verán, ou ou esas brétemas no inverno, ¿no? Y sentirte como se sentían naquela época, ¿no? E como si tiveses esa capacidade de poder borrar eh todo o que aconteceu despois de co paso dos séculos, ¿no? Y bueno, como se si pudeses borrar 400 400 anos, anos ¿no? Y e de verdade, sintes, ves aquel monte no que pode haber un onde colocaban os fachos para orientar eh, con mal tempos mariñeiros e bueno, esas cousas, ¿no? Tenía un minuto antes sí. de... Vamos a hacer un parón en la en la voz del viento. Tenía sí. un minuto antes de, de marchar, pero no quería desear la oportunidad de, de falar de un libro precioso, precioso, precioso que escribiches, que somos nuevos pasos de Bretaña. Sí. Novos pasos por Bretaña. por Bretaña. Sí. Isto é un ensaio, isto é como Sí, é un libro de viaxes. Sí. De feito, é o primeiro libro de viaxes dentro da colección de Xerais da serie Crónica e, e o director quiso inaugurar precisamente a parte viaxeira eh con este libro por Bretaña porque lle gustou como escribín, pero tamén polo significado que pode ter Bretaña para os galegos. Eh, eu quedei namorado totalmente de de Bretaña porque me parece do mesmo xeito que Galicia para eles é eh, social, política e económicamente eh, pola autonomía e todo isto, etc. Eh, para eles é un referente para nós ser Bretaña pola súa tradición, pola súa cultura, pola materia de Bretaña, pola música, etc. E eu disfrutei moitísimo de toda a Bretaña que coñecín, da xente de Bretaña, do trato, da gastronomía deles, das paisaxes, do vento, do mar... Bretón. Pero explica por que son novos pasos. Por que? Porque, mm, Porque todo petou xente querendo seguir eh, primeiro a Castelao polos, polos cruceiros que, que reflectiu nesa gran obra que se chama... bueno, nesa pequena obra que é unha gran obra que son eh, as cruces de Pedra na Bretaña que serviu de base para logo facer as cruces de Pedrana na Galiza do propio Castelao. ¿no? Pero logo a Cunqueiro. Cunqueiro claro. escribiu tanto de Bretaña ata que un día publicou un artigo no seu xornal, que era o eh, Faro de Vigo, dicindo, ehm, bueno, e ahora me marcho a Bretaña para saber si lo que voy a encontrar coincide con la realidad de mi imaginación. E iso que eu quisen saber se si o que eles escribiron tamén coincidía que realidade do que, un me estaba esperando. ¿no? Pois ¿no? pues moi recomendables os novos pasos por Bretaña de, de Pemón Bouzas, con, eh, que, é tan, eh, tan libro de viaxes que a maioría das fotografías... Non é unha guía, é unha libro de viaxes. Eh, eh, a maioría das fotografías son feitas por vos. Sí, sí, sí. Por o sea, mí, bueno, porque, porque, por porque, María, porque foi en por familia, por, por eso por decir, claro. claro e eh, é un libro... É, eh, un libro que paga moito a pena, non quería deixar este, este último minuto para falar Muchas con gracias. vos. Moitas grazas a ti. Un placer. Moitas grazas a ti por, mira, por algo tan sinxelo que non estaba pensado e o final saí así que foi por manter unha conversa de 20 minutos e ao final non falar do argumento. <laughs> certo. Penchámoselo así. Moitas gracias. Xa saben, se si queren coñecer, que aquí, sempre, sempre me vou de lado, se si queren coñecer a verdadeira historia, saber realmente, poderlle dicir a xente, si, sí, que María Soliña, empezando porque non era María Soliña, que era María Soliño, pois a verdadeira historia, como dicía Pemón ao principio da entrevista, non era tal como non la contaron, non era o que parecía. Está recollida neste libro que é o mesmo, a voz do vento ou... La voz del viento. Ustedes eligen. Nos marchamos. Estamos en Santiago, sí, en Correo Televisión. Se sean muy felices.